aprobación do proxecto da Praza Agro do Rolo. Coa información que vos vamos a transmitir hoxe, evidentemente vamos demostrar con claridade a mentira, insisto, a mentira, que o concelleiro do Partido Socialista e actual responsable da área de infraestructuras trasladou o luns en sesión plenaria. Alegrámonos de que o Partido Popular pida o acceso a todo o expediente da tramitación dese proxecto, porque todo o mundo poderá comprobar como foi. Aquí a responsabilidade política do que aconteceu no pleno do luns teñena directamente o alcalde de Lugo, o señor Orozco, e o responsable local do Partido Socialista, o señor Álvarez, por permitirlle a un concelleiro do Partido Socialista mentir, por amparalo nas súas mentiras, por cuestionar a actuación dos funcionarios municipais, por trasladar unha información sesgada, mentirosa, torticeira do labor que desenvolveu o Bloque Nacionalista Galego, tanto ao frente da área de infraestructuras como ao frente da área de cultura, durante o período no que estivemos no goberno. Aclarar aquí que o mesmo día en que asumín a responsabilidade da área de infraestructuras, esta concelleira reuniu a todo o persoal da área, indicándolles que a miña vontade como concelleira do Bloque, que asumía esa área, era que, evidentemente, toda a documentación que saíse desa área, tal e como establece a Lei de Normalización Lingüística e as normas propias de funcionamento do Concello de Lugo, sairía en galego. Obviamente, a que fose para Galiza únicamente redactada en galego, e toda a que fose para outros organismos redactada en galego e en castelán, como así se fixo en todo o período en que fun concelleira de infraestructuras, onde todo, dando cumplimento ás normas das que nos temos dotado, en defensa coherente e consciente, por suposto, do idioma propio deste país e, polo tanto, desta corporación local, toda a documentación que se emitiu en galego e en castelán. Polo tanto, toda se remitiu a partir dese momento nos dous idiomas. Evidentemente, co cambio de goberno, síguese solicitando información, non xa esta concelleira que xa non estaba ao frente da área de infraestructuras, pero sí o personal, os funcionarios da área de infraestructuras. E o 10 de abril de 2012, esta mesma persoa contesta: ahora mismo se está intentando desatascar todos os proyectos que tenemos en marcha. La decisión dependerá en un primer momento de la directora general, y puesto que esta actuación ya cuenta con proyecto supervisado, tiene más posibilidades de que siga adelante. No obstante, creo que en breve se pondrá en marcha todo y podremos dar más información.